Hora dos cidadáns. É hora da rebelión cívica, é hora de exercermos como cidadáns, de rebelarnos frente á nosa reconversión que intentan reconvertirnos en súbditos e, polo tanto, frente á obediencia obrigada que se nos tenta impoñer de alguna maneira convertirnos en monecos ou convertirnos en canciños de Pavlov, pois efectivamente exercermos como cidadáns o protagonismo. Na mentras que cos nosos recursos crean un banco malo, deixamos a xente tirada. Que o que di a Alternativa Galega de Esquerda? Que vamos a evitar calquera desafiuzamento no noso país. O conxunto da militancia da Nova, da Irmandade Nacionalista, de Esquerda Unida, de Galiza, do Movimento Ecosocialista, de ECOA, e, por suposto, da rede de movimentos e organizacións cívicas e sociais que comparten a nosa alternativa e que son fundamentais para penetrarmos precisamente no espacio electoral dos desencantados, dos indignados, dos que non creen xa que os representantes políticos funcionen como tais, que se saiba que adquirimos todos, e os que xa íamos electos, por suposto, o compromiso rotundo de que non imos en ningún momento renunciar a sermos un factor que contribúa a activar, a retroalimentar a dinámica que existe hoxe na cidadanía cara unha transición que sexe realmente unha creda democrática con este réxime apodrecido.